estaría disposto a facer un pai polos seus fillos? Compartiría as súas afeccións soamente para pasar máis tempo con eles? No Día do Pai coñecemos a historia de Marcos, quen se fixo árbitro para apoiar a súa filla Noa. Grazas, papá. Hoxe no termómetro. Imos camiño das 2 da tarde, efectivamente, hoxe Día do Pai, día pois para dicirlles, non, Bernardo, pois todo o que os queremos, os nosos pais, se temos a sorte de telos connosco. Bueno, é de coñecer historias como esta que están, bueno, só están vendo, pai e filla, os dous perfectamente uniformados. A primeira que lle picou o gusaniño foi a filla, e el, Andrea, pois di que decidiu facerse árbitro tamén para pasar máis tempo xunto a ela, non? Pois efectivamente, Rocío, Marcos decidiu facerse árbitro un pouco porque Noa, que a temos xa aquí, que xa fixo o exame, nos dixo que lle saiu moi ben, pois para pasar un pouco máis de tempo con ela e, sobre todo, para apoiala, non? Pois sí, efectivamente, bueno, así, en algunha dúda que podía ter ou tal, pois estar eu algo actualizado para poder resolvela ou axudarlle no que puidera. Que che parece a ti, Noa, que papá se fixera árbitro? Parece unha cosa bastante interesante, xa que el desde fora sempre me andaba dicindo que isto iba mal, que non sei que, xenlle, papá, desde dentro é moi difícil velo. Hai que intentar, todo non vai ser perfecto. Comentabasme antes que, bueno, arbitrar con papá está ben, pero prefires estar ti soa. Prefiro. A verdade é que se está papá vai estar encima miña, e que isto e que outro, entón prefiro pensalo eu, estar eu sola e facelo eu como sei eu. E Marcos, non vos deu medo ao principio, porque ela ten 15 aniños e meteuse con 11, non vos deu así un pouco de medo cando vos dixo que quería ser árbitra? Sí, un pouco, sí, cando nos dixo que quería probar toda a historia, e, bueno, é un mundo, digamos, complicado, pero, bueno, hai que apoiala e pa diante. Se ela lle gusta, pois seguir. Tiveches algunha vez, Noa, algunha experiencia así un pouco mala? Unha, pero ao final non chegou a nada, o sea, un pai queríame pegar, pero nada, papá veuse acercando hacia min e ao final tuvo medo e foise, non quiso facer nada máis. Claro, ti nese momento, como actuaches? Eu a verdade é que non o escoitei, o sea, estaba centrada no partido, non escoitei nada, tampouco iba a ter nada, o sea, non podía facerme nada, quixera o que quixera facer, non podía facerme nada. Porque claro, di papá que ti eres así tímida e tal, pero que en canto entras no campo, ti poste seria e marcas os límites. Sí, eso é certo. Son tímida normalmente, pero cando entro no campo estou moi mal. Nada, moi cabreada e tal, pero bueno, hai que facelo, senón... Bueno, non sei se dende plató queredes facerlle algunha pregunta tanto a Noa como a Marcos. Marcos está nos escoitando. Eu si, Marcos, que tal? Son Bernardo. Berrades moito vendo na casa xuntos os partidos? Do Lugo? No, bueno, vamos, comentamos así algunha xogada ou tal, pero, bueno, tampouco non berramos... O criterio non está unificado, que tua filla non está moi... Estáslle moi enriba, Sí, bueno, ás veces algo demasiado, pero, bueno, tamén, claro, desde fora vense moitas cousas que dentro ao mellor che parece que non, ou, complicado estar aí arbitrando solo, que é máis difícil. A miña é faciliña, como ides a celebrar o seu Día do Pai, Marcos? Pois nada, estaremos xuntos un pedazo, isto xa é unha historia para guardar, que é unha sorpresa bastante grande que nos houbera deschamado, e nada, pasalo con ela e disfrutar da nena mentres todo o que se pode. Que bonito. Eu teño María. unha moi faciliña tamén. Como vai ligar esa rapaza co seu pai tan pegado? Como vai ligar esa rapaza? Que difícil, non lle vai valer ningún. Ela xa chegará o momento. Tampouco vai estar todos os días con ela. Se está tirando balóns fora. Noa, que opinas sobre isto? Porque decía aquí que cando se está tan enriba de ti, papá, que cando queiras ter mozo ou moza ou que sexa, que a ver quen lle vale.
Bueno, eso xa se verá pouco a pouco. E agora non Moi estou ben, moi A ver, ben. cando Aunque tens que estar, non? Ponte, Pepo, que preguntarías ti? Eu pregunto se están os dous xuntos no mesmo partido e pensan diferente, cal é a opinión que prevalece aí. Certo. Porque depois hai ameazas na casa de quedas en postre ou ese tipo de cousas. Aí sempre a da filla. O pai, bueno, sempre... É mellor árbitro a filla co pai, entonces... Estás de acordo con iso, Ser non? consciente, polo menos. A ver, teño que estar, o sea, son eu, pero tampouco vou dicir que papá é malo. Somos os dous vos. Hai moitos mellores que a nós, pero somos os dous vos. Contaba antes no ese incidente, non, que tivo como pai, Marcos, non sei como viviches ti, porque se un sabe o sabe o pasa mal, pero se o está escoitando, non sei como o afronta, non, Marcos? Nese momento, bueno, pásase regular, pero bueno, estar ali e estar pendiente do que fai o paisano e máis de onde está a nena. Claro, o que eu non sei, Marcos, cando che dixo a filla, non, con 12 anos creo que foi, que quería arbitrar, se a ti se puido un pouco ese instinto protector, non, que teñen todos os pais, de dicir, quero estar a carón dela por se acaso, por se lle fan algo, se lle berran, por protexela. Ademais de pasar tempos xuntos, como nos dixeches. Non, máis que nada, protexela, quizá protexas máis estando fora do campo, que non estando arbitrando, porque ao fin e ao cabo, se estás con ela, pois estás o que estás a arbitrar. Fora do campo, pois ves todo a reacción da xente e tal, pero bueno, máis que eso foi por axudala pois coas reglas, ir a entrenar, que, bueno, daquela era pequeniña, había que correr aí de noite ao lado do río, e, bueno, a muller iba, non daba a seguir o ritmo dos compañeiros ao principio, e, bueno, máis que nada por un pouco pola seguridade dela a hora de entrenar e por aí, pero, bueno. O que sí, Marcos, eu non coñezo a Noa máis do que levamos escoitado dela agora, ten carácter ou é percepción miña? Non, ten carácter. Vela, xa digo, normalmente vela caladiña e tal, pero ten moito carácter, a verdad que ten moito carácter. O saca aí onde ten que sacalo. Hai que sacalo, que ten que sacalo. Que maravilla, bueno, pois sodes maravillosos, a verdade que unha estampa... Sí, Marcos, perdona, que? Non, digo que cando ten que sacar o carácter, saco e punto. Ten que ser. Pois maravilloso. Marcos, Noa, moitas grazas por xuntarvos aí a pesar de exames da rutina, pois para compartir connosco a vosa afición, esta estampa tan fermosa que nos brindástedes. Feliz Día do Pai para ti, Marcos, e un biquiño moi grande para ti, Noa. Moitas gracias, nada, un placer e unha sorpresa moi grande para nós os dous, claro. Bueno, pois un biquiño tamén para nós. Bueno, pois que maravilla, eu dicía, pois poder celebrar o final, Ana, non, estes días. Podemos contar que veu o teu pai aquí a asomarse antes. Hai un ratiño, se asomou aí o grandísimo Ramón Galloso a darlle un saludiño á súa filla. É o Día do Pai, pero para mí é a sorte ser a súa filla todos os días do ano, así que isto é a sorte telos aquí, que canta xente, pois se acordará dos seus pais, que non están, pero sempre están, porque un nunca deixa de ser fillo. E ti sempre serás a súa nena. Home, claro, son a única. Dicía Marcos que era unha historia para agardar o feito de sair en directo no termómetro.